O que plantexades é que non se deixan manexar con toda a docilidade que vos queríades, non? Pero temos que pensar un pouco que son animais que en principio rexeitan o contacto cos depredadores. Entón, achegarme de frente coa man estirada é das peores cousas que podemos facer. Estamos someténdoas a unha amenaza constante e o problema de medo vai ir medrando porque a amenaza vai seguir repetindo. As alpacas son animales presa, así que temos que achegarnos con menos achegamento directo, un pouquiño máis de lado, un pouquiño máis fluido, con movementos curvos, e todo irá moito mellor. Vir por detrás e facer así, chas, moito menos amenazante. Solto esta, xa? E podemos tratar de soltar esta, a ver. Si eu quero torcer a esquerda, lle podo decir a Jagger amablemente, vamos. Vamos. Moi ben. Pois eso, se queremos que se mova a esquerda, tiramos para a esquerda. Se queremos que se mova a dereita, como non podo facer movimento cruzado por riba, pois facemos 3 golpes de esquerda e xa estamos indo a dereita. Vale, queredes facer a proba con Jagger? Sí, veña. Idea é por trás. Floxiña. Mantente por trás da súa liña de visión e agora empezas a controlar, apretando, afloxando. Vamos para aquí, Jagger. Veña. Moi ben, outra volta. Se queres avanzar, avanzamos. Óscar, eu non sei se é cousa miña, pero eu vexo non moito máis calmado así que coa corda de antes. Claro, é que ti imagínate que unha persoa te colla da man e te vaya guiando amablemente ou que te agarre do brazo e te vaya levando a forza. Claro, é un pouco esa mesma diferencia, non? Pois sí que vai máis solto, vai moito máis solto. Dadevos conta que estamos traballando nada máis que con amabilidade, sen necesidade de inducir conductas mediante a tentación. Igual con Jin sí que podemos Igual con facelo. ela temos que recurrir ao soborno. Eu pensei, isto non vai sair nada ben.